O futuro do polígono industrial de Ribeira é unha das principais preocupacións dos empresarios que mantiveron un encontro co alcalde e técnicos municipais para abordar en que fase se atopa o proxecto. Os representantes da patronal incidiron na necesidade de levar a bo porto esta obra a través do desenvolvemento parcelario e urbanístico, o desdobramento da estrada de acceso ou a modificación das rotondas de entrada e saída na autovía. Os puntos que nós temos já é o traballo que temos feito por parte do arquitecto que temos contratado para ir trasladando como son as solicitudes das parcelas tanto aos empresarios que solicitan terreno, tanto a hora de edificabilidade como de servicios, non? Por a nosa parte, a atención foi fantástica, como non creíamos que sería menos, é unha continuidade, como digo, para a asociación co que xa antes tiñamos co Antón Regidor, e, bueno, sin embargo, queremos a ver se este ano logramos que eso xa sea dunha vez, pois a un poder empezar as obras nese tan deseado polígono, non? Durante a xuntanza, os empresarios tamén lle trasladaron ao alcalde a súa postura sobre a variante de Ribeira e outros asuntos de interese para o comercio local. Nós aí tamén lle trasladamos no tema da variante, que, bueno, que xa está iniciada a terceira fase, pois, bueno, que lle comunicábanos é que, bueno, que nos gustaría que si ese proxecto pois, xa ten partidas presupuestarias por parte pola Xunta e se pode xa levar a cabo, pois, bueno, nós, indistintamente de que houbera sido esa variante como pudera ser ubicada en outro sitio, pois a nós non é o que nos preocupa a situación realmente. A nós o que queremos é que, digamos, esa variante tan necesaria como é para Ribeira, que se hai disponibilidade, pois que vaya para adiante. Esa é a nosa posición que tuvemos e que seguimos mantendo. O presidente dos empresarios destacou a boa vontade de colaboración do novo executivo que se comprometeu a manter reunións mensuais para o seguimento do futuro polígono.